é certo que decae a inversión con respecto ao ano pasado, pero era porque o ano pasado era un ano extraordinario en canto a inversión. O ano pasado, antes de finalizar o exercicio, xa se nos comunicara que íbamos a ter unha subvención por parte do IDAE, dunha convocatoria para inversión en alumeado público, para, bueno, pois ser... tentar e despois conseguir rebaixar as emisións de carbono, aforrar costes e demais, non? E esa era unha inversión moi concreta do ano pasado. Nos andamos este ano outra vez nos 6.600.000, que realmente é o noso orzamento. De feito, a comparación mellor se fai co orzamento do ano 2017, realmente, porque sería a comparación máis realista, non? Bueno, 2018 tamén, a máis realista. Polo tanto, a inversión decae, é certo, con respecto ao ano pasado, pero non é unha cuestión de que haxa goberno, non haxa goberno, é dicir, non depende diso. Temos a sorte tamén, debido a unha moi boa xestión durante moitísimos anos, de que temos remanentes positivos de tesorería, e iso fai que poidamos facer suplementos durante o propio exercicio e despois e realmente utilizar eses cartos para inversións financieramente sostibles. Bueno, nos metemos obras de saneamiento, metemos tamén unha obra importante tamén, como sempre, de asfaltados de camiños. A verdad que o ano pasado xa metemos 800.000 euros que estamos agora licitando, e para o ano que ven pois tamén propoñemos outras obras tamén de asfaltado de camiños de 800.000. Tamén imos a cometer, espero, xa a licitación dun proxecto importante para nós que conleva tamén saneamiento, que é un paseo fluvial ao carón do río Maior, e que vai a posibilitar que poidamos facer as conexións de saneamento na parroquia de Lubre. E logo, bueno, pois sí, tamén máis inversións nas que estamos traballando a diario, mellora nas instalacións deportivas, culturais, etc. Nun concello como o noso, que está moi cerca da cidade, moi cerca da Coruña, é importante que poidamos dar os máximos servicios. Eu sempre defino a Bergondo como un concello rural, pero que non vive xa do rural, excepto, bueno, pois, cuestións moi concretas, non? E personas nunha porcentaxe moi baixa. Iso significa que vivimos na área metropolitana, que non este constituída, non significa que non, bueno, que non exista unha área, e que a xente, pois, eso, necesita necesita conciliar. Aí é onde tentamos, xa digo, tentamos, quizá non o conseguimos, e o sei, non o conseguimos na súa totalidade, porque, bueno, porque para o bo e para o malo somos un concello pequeno, con tamén bueno, pois, limitacións moi, tamén, pois, moi concretas, non? Polo tanto, é importante dar esas facilidades de conciliación en tempo de Nadal, en tempo do verán, pero sei que non chegamos. De feito, a ver, nos gustaría poder ampliar eses programas aínda moitísimo máis, pero tamén temos os medios que temos, os orzamentos que temos. Entonces, nos queda case sempre unha franxa de idade que son de 3 a 5 anos, en donde, bueno, pois aí andamos un pouquiño escasos, a verdade. No resto, procuramos cubrir as necesidades, dentro de que, xa digo, que somos un concello que ao final vive tamén moito do que hai ao redor, é dicir, do que pasa en Betanzos, do que pasa en Sada, do que pasa en Cambre, do que pasa en Culleredo. É dicir, a xente se move moito por todos os concellos da área. A ubicación do polígono de Bergondo fai que sexa un polígono moi atractivo, non? Ainda así, personalmente, que creo que o que realmente necesita o polígono é todavía unha mellor comunicación. Iso é fundamental.
e ademais estamos nunha área en donde se concentran pois, o polígono de Cambre, o polígono do Espírito Santo, máis ben da zona de Sada xa, e o polígono de Bergondo, é dicir, nun área empresarial das máis importantes de toda Galicia. Non? E eso o que necesita é que este dotado dunhas boas infraestructuras e dunhas boas comunicacións. Para min é o principal, é o que vai a mirar unha empresa se se pode asentar ou non nunha zona. En canto á instalación no noso polígono, é certo que o noso polígono prácticamente está todo xa construído. De feito, están agora construindo nunha parcela das pouquísimas que quedaban, das dúas ou tres que quedan. É certo que a partir da crise houve empresas que pecharon e hai naves pois, que están vacías, naves que todavía están saindo pois, a subastas en concursos de acreedores e demais, pero bueno, son as menos, non? Entón, aí sí que notamos que están vindo outras empresas a ocupar os espacios desas naves que, bueno, pois eso, que a día de hoxe non teñen actividade. Sigue sendo un polígono, a pesar da crise, con moitísima actividade. E, bueno, a verdade é que eu creo que o principal motivo é a comunicación. Estamos moi preto de Santiago, estamos moi preto da Coruña, estamos moi preto de Ferrol, e iso é fundamental para, a día de hoxe, para unha empresa. Creo que o que precisamos agora é que a vía Arta Brafaga chegue ata a A6 e que realmente é a seguinte a conexión que necesita realmente que necesitamos nós realmente ali dun xeito directo. É importantísimo. Eu sempre digo que será porque non somos dos concellos máis pequechos, non? De toda a área. E entón, nos aproveitamos. Nos aproveitamos, precisamente. E se nos temos a oportunidade de ofrecerlle servicios aos nosos veciños e veciñas que por nós solos non podemos ofrecer, ou imos a facer mancomunados con quen sexa. Por iso, para nós é fundamental. Eu son unha firme defensora de mancomunar servicios. O sea, hai servicios, incluso pois, infraestructuras que deben e que poden ser mancomunadas perfectamente. E non pasa nada. Esos egos de hai anos, de querer todo, sí. É que é certo, durante moitos anos se tratou de e yo más, non? É dicir, pois, bueno, a realidade xa nos puxo no noso sitio, non? De que no, aquí non hai pan para todos e aquí hai que empezar a ser un poquinho máis solidario e compartir, non? Se temos a oportunidade, nos como un concello de 6.600 habitantes non podemos acudir a moitas das subvencións, de feito, a fondos europeos, a non ser que sexan a partir de subvencións da Xunta, non podemos acudir. Cal é a fórmula, precisamente, a unión entre concellos para poder aproveitar esas oportunidades. O sea, vamos, eu teño clarísimo. Continuar con infraestructuras básicas como as que te comentaba ao principio, é dicir, nos ainda a estas alturas ainda seguimos falando de rede de saneamiento que para nos é fundamental, de mellorar redes de alumeado que é fundamental, de mellorar instalacións culturais que tamén o é. Pero ao mesmo tempo, eso está moi ben, pero non queremos nunca pois descuidar pois a xente, non? Entonces, queremos poder chegar a ofrecer maiores servicios para os maiores, é dicir, se xa temos ese problema, bueno, pois a nivel de Galicia, nos concellos como o noso todavía o estamos notando todavía máis. Ti falabas antes de que das oportunidades que lle damos ou que intentamos darlle ás parellas novas con nenos pequechos. Pero sí que é certo que tamén temos unha población moi avellentada
e lle temos que dar boas salidas, sexa a través de, bueno, centros de día ou centros en donde poidan ter un espacio. Dicir, eso é unha ilusión que temos e que vamos a intentar traballar nesa liña, en buscar espacios de conciliación tanto de maiores como de pequenos. É fundamental para nós intentar aprobar o plan xeral neste mandato, o sea, é vital, porque estamos perdendo moi boas oportunidades en estes anos en donde tamén xa se empoza a notar outra vez que, bueno, que se move un pouco en donde se move mellora a economía e demais, en donde bueno, pois é positivo. Entonces, eso sí que notamos que o estamos perdendo. É dicir, nos estamos situados nunha zona, como che decía antes, estratégica. Hai moita xente que quixera vir a vivir para Bergondo, pero que non pode porque non temos solo para poder ofertar en condicións económicas ventaxosas. E se queremos atraer a xente nova, temos que facerlo, pois temos que intentalo por aí. Así que nesas estamos. Eu creo que o proxecto estrella realmente sería a aprobación do plan xeral. Sí.